como un coche, un submarino e hasta unha bicicleta. Aínda que os seus inventos máis espectaculares son as máquinas voadoras. Tamén estudou do corpo humano, dos animais e das plantas. Hoxe vamos falar de Marie Curie. Naceu en Polonia e se foi a París a estudar. Para ser científica. Ella fixo máquinas pequeninas de rayo X. E lo levou á Primeira Guerra Mundial, o rayo X para curar aos enfermos. Vamos a falar sobre Ángela Alvariño. Naceu en Ferrol. Está en España. Ser científica e estudar moito. As plantas, a música e os animais. Descubriu o planto. As plantas son uns bichos pequenitos, sabios, que comen as baleas. Tragan auga, os planctons e a balea sale por agua, por la cabeza. Descubriu os animais que nunca vieron. Vamos a falar de Isaac Newton. Naceu en Inglaterra. Descubriu a cor blanca. Descubriu a cor blanca que tenía moitas cores. A gravidade non cae en todos sitios. En la luna cae despacio. As cosas. Louis Pasteur. Louis Pasteur naceu en Francia, en el continente europeo. Que descubriu que a rabia que a provocaban moitos animais que el atopouna nun can que a rabia la descubriu en la saliva e pudo que fora mordido un neno por o can que tenía rabia, e aí foi cando Louis Pasteur descubriu a rabia e era un virus. E tamén descubriu a pasteurización, que é quentar a leite porque tenía bacterias, que se chama pasteurización. Alexander Fleming. O médico Alexander Fleming naceu na Gran Bretaña, no continente europeo. Descubriu a penicilina. A penicilina o médico vos manda tomar cando el vos mande, porque no vale abrir el cajón y tomarla, porque solo es cuando estás enfermo.